O domingo, 18 de setembro, as bicicletas volverán a encher as rúas da cidade. Unha manifestación deportiva que é a máis familiar, a máis popular, a máis reivindicativa é para todas as idades das que se celebra na provincia de Ourense. O Día da Bici, 36ª edición, unha festa do ciclismo, unha auténtica festa e manifestación do ciclismo. Esta 36 edición ten un marcado carácter reivindicativo, ao coincidir tamén coa Semana da Mobilidade. Ahora, despois de todos estes anos, que entre comillas, unha satisfacción grande que hemos contribuído a que a bicicleta, o seu desarrollo e cada vez que haya moitísima máis gente utilizarla, pero ahora que la utiliza ya tanta gente o mucha gente, el problema importante que nos surge es la seguridad. Y entonces por eso hacemos jornada reivindicativa para intentar concienciar a lo que la bicicleta es lo más débil y que la gente tiene que respetarnos. O tratar por lo menos de respetarnos. Os 3.000 primeiros asistentes recibirán un agasallo e ao rematar a prova haberá un sorteo de premios entre os asistentes. A inscripción xa está aberta. Animar a todos a inscribirvos, habilitar, o sea, se ha habilitado desde a región Televiño, se habilitou un punto de inscripción no Centro Comercial Pontevella, que estará hasta o día 17 desde as 5 da tarde ás 8:30 para un pouco, bueno, pois, que os ourensáns se animen a facilitar a inscripción nesta prova. Ademais dese punto, tamén na tenda da Cuña Moura, ali na Avenida de Zamora, pois, outros dos puntos que se habilitaron pa inscripción.